O meu nome é Laura Triñanes e son ourive. Viña do mundo da moda e dos complementos e decidín facer un monográfico de xoería e enganchime e xa decidín facer o ciclo. Unha vez que rematei, vi unha pequena porta ou posibilidade de probar a miña marca e decidín aproveitala. E aquí estou. Para mí é importante que a xoería este na calle, que a xente poña a xoería e sea accesible a cantas máis persoas posibles. Entonces, bueno, facer un pequeno escandallo para saber se é unha peza que pode estar no mercado a un precio que sea asequible para todo o mundo, mesturar un pouco todo o que é o bonito, co práctico e co cómodo. O que máis me gusta do meu oficio é o traballo no taller. Sí que tens que facer un pouco de todo, pero o que máis disfruto é o taller, facer as pezas desde cero. Non traballo moldes, entonces a partir de un trozo de prata fago todo o proceso que se converterá en pendientes, cadeas, anéis, e xa despois a parte máis chula é cando, si de alguna forma a través das pedras, dos esmaltes, do papel, doulle color ás pezas e ver esa peza xa rematada. Pois para mí é importante a artesanía, porque é importante para todos como sociedade, como vilas, que non desaparezcan os oficios, que a xente sepa de onde ven o que facemos e que por eso lle dé importancia ás cousas e o valor que ten a artesanía. E para nós como artesáns é importante estar baixo o paraguas de Artesanía de Galicia, que axúdanos a mostrar o noso traballo.